Os dous cadros espoliados polos nazis que estaban no Museo de Pontevedra xa están en mans de Polonia. O edificio Castelao acolleu o acto de entrega á delegación polaca. Es un día grande, es un día importante. Estamos poniendo fin a un proceso que entendemos que es de justicia. Durante a Segunda Guerra Mundial, Polonia perdeu o 70% do seu patrimonio artístico. Máis de 500.000 obras que se atopaban en museos, igrexas e mesmo coleccións privadas foron espoliadas polos nazis. É o caso deste díptico, mostra da arte da Escola de Lovaina, que pertencía á colección Czartoryski. Przez dziesięciolecia. De los años 90 estamos intentando recuperar todas estas obras perdidas y intentar recuperar esta brecha de la pérdida en el patrimonio nacional. Ahora hay unos 230 expedientes que están en el proceso de recuperación que abarcan todos los continentes del mundo. Praw niemalże na wszystkich kontynentach. As pinturas saíron de Varsovia en 1944, reapareceron nun comercio de arte en Madrid en 1973, pero non chegaron ao Museo de Pontevedra ata o 1994, cando a entidade mercou a colección de José Fernández López. Foi no 2020 cando Polonia contactou co museo. Lo que teníamos que hacer sin pensar y sin darle 50 vueltas, a proceder a devolverlos lo antes posible. Yo tengo firmado en mi vida miles y miles y miles de expedientes y de actas, algunas de asuntos muy importantes, pero puedo asegurar de que esta para mí es posiblemente la más satisfactoria. Es ayudar a restituir unha injusticia. Dende o museo confesan que se trata dunha perda importante para a entidade, pero destacan a relevancia da decisión. Para a Deputación hoxe converteuse nun referente mundial. Que el Museo de Pontevedra se convierte en una gran referencia a nivel mundial junto al gobierno de Polonia al llegar a este acuerdo de que a partir de ahora ya será muy difícil que otros museos no sigan este camino de devolver lo expoliado producto de los conflictos. Agora será unha empresa especializada en arte a encargada de trasladar os cadros a Madrid. Unha vez en Polonia serán depositados no Museo Nacional de Poznan.